Os trámites para sacar adiante o Plan Xeral de Ordenación Municipal están a punto de abandonar a súa fase propiamente local. Tras o pleno do próximo xoves, a sesión ordinaria correspondente ao mes de decembro, a pelota pasará a estar, previsiblemente, sobre o tellado da Xunta. Os socios de goberno, Partido Socialista e BNG, apoiaron cos seus votos na Comisión de Urbanismo celebrada na mañá de onte que o documento se someta á consideración da Corporación como paso previo para o seu envío á Consellería de cara a alcanzar a aprobación definitiva. Socialistas e nacionalistas atopáronse coa abstención da oposición municipal, que entende que o documento que se lles presenta non reúne todas as garantías no que a súa tramitación concerne. Ademais de estimalo un documento discriminatorio que beneficia a uns e perxudica a outros, e que non é ambicioso no que ás delimitacións do solo rural se refire, en opinión do edil non adscrito José Manuel Reboredo. Tanto este grupo como do Partido Popular demandaron sendos informes da Secretaría Municipal e dos técnicos para que se posicionen sobre si o escrito remitido pola Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras en relación á memoria ambiental pode ser interpretado como silencio administrativo. A titular estradense de Urbanismo, Irene Aguiar, explicou que a Comisión tomou razón do documento recentemente registrado no Concello. O equipo redactor entregouno o pasado 19 de novembro, que incorporaría as correccións establecidas na orde da Xunta do 5 de maio de 2006, os pertinentes informes sectoriais e a resolución das alegacións presentadas pola cidadanía durante o trámite de información pública. A partir de aí, acórdase elevalo ao pleno para remitilo á Consellería de cara a alcanzar o visto bo final. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.